Moi bons días a todos. En primeiro lugar, gustaríame agradecer a vosa presenza neste acto. A entidade gañadora deste premio é Elogia, pola súa campaña Flipa. Bahía Software por Baidicom Media. Elo Technologies por Baidil. Trileuco Solutions por Let's Learn TV. Ese bonito premio de cor vermella vai parar as mans do representante de Elogia.